Pero hoxe cambiou totalmente. Se van, cando de despedida, que sempre o recibo e o despido que a mesma frase. Antigamente, digamos, a un posto de traballo no mundo laboral cualificado. Empeza xa a formación profesional ter un gran prestixo. Ademais, se incrementa a demanda, como acabo de referir, e ademais, o que se incrementa é o éxito, e o éxito é a capacidade de empregabilidade unha vez finalizada a formación. Non hai ninguna educación que teña unha capacidade de empregabilidade superior á da formación profesional. Estamos, polo tanto, creo que no bo camiño, porque formación profesional xa é sinónimo, en primer lugar, de empregabilidade, en segundo lugar, de competitividade, e en terceiro lugar, de adaptación á contorna laboral. E isto xa empeza a ser unha gran maioría de cidadáns, de familias e de alumnos que así o aceptan. Quixera tamén agradecer o que se fixeron nos últimos 10 anos no ámbito educativo en Galicia, unha forma moi especial no ámbito da educación profesional, e o balance dos últimos 10 anos en formación profesional e o balance do traballo da comunidade educativa de FP. No ano 2009, cando chegamos ao goberno, tiñamos 11 centros integrados de formación profesional. 11. Hoxe temos o doble, 23. Había, fai 10 anos, 6 viveiros de empresas nos institutos de formación profesional. Hoxe hai 4 veces máis, 26. Cando se no ano curso 2008-2009 había 34.000 alumnos de FP. Hoxe superan os 60.000 alumnos de FP, un 74% máis de alumnado de formación profesional. No ano 2008-2009 non existían ciclos plurilingües en FP. Hoxe hai 58 ciclos plurilingües. Somos unha das comunidades autónomas que exportamos máis de España e, polo tanto, necesitamos chegar tamén co inglés aos ciclos de formación profesional. Tampouco existía hai 12 anos os másteres de formación profesional. É unha iniciativa que se puxe en marcha de xeito piloto o curso pasado e que estamos a consolidar xa neste curso. En total, 13 titulacións centradas nas áreas de futuro da inteligencia artificial, da Big Data, do desenvolvemento de videoxogos, de mantenimento de vehículos híbridos, de vehículos eléctricos, de ciberseguridade, isto é, os másteres de formación profesional. A súa demanda se multiplicou por 4. Empezamos con 100 solicitudes e hoxe sobrepasamos as 435 solicitudes en 2 anos. Tampouco fai 10 anos existía unha aposta pola formación profesional dual. Hoxe estamos con 2.000 alumnos en formación profesional dual e con centros 163 ciclos. Por tanto, se acredita que a formación profesional foi o sector de educación que máis revolución, que máis éxito tivo nos últimos 10-12 anos. As taxas de inserción laboral na FP dual son do 92%. E normalmente esas tasas
de integración laboral se producen nas empresas na área onde se fai esa formación profesional. E Ferrol necesita, sin dúbida, ter éxito na formación profesional porque a súa situación de emprego é unha situación crítica. Por eso queremos estar aquí hoxe para empezar con esperanza este curso nun centro de tan prestixio como este de Ferrolterra, en unha comarca que tanto emprego necesita.